Bravo, que maravilla. Oh, que nervios, tranquilos, sentados, tomad un Cuba Libre. Vale, empezamos fuerte. ¿Qué tal? Buenas noites. ¿Qué tal, Ordalá? Hola. Ordorense, buenas noches. ¿Qué tal? Hola. Mira, de Pontevedra. Hola. ¿Qué tal, La Coruña, Lugo? ¿Todo bien? Oleiros igual é provincia ahora tamén. Arre, carallo. Cuidado con Oleiros, queren separarse. O alcalde, cuidado con él. Ben, que tal? Moi boas noites, Como nos levantou aí Susana Seivane, que maravilla. Non sabía que tiña tantos fillos, sabes? Non sabía que tuveron os dous, que anunciou aquí no lugar, pero non sabía xa que a cousa fora para tanto. Porque vimos falar de Galicia, Non me aplaudades que teño 3 minutos, non teño tempo para máis. Non me aplaudedes moito. Vimos falar de Galicia e aí nós tamén somos potencia, en ter fillos e todo eso, E sobre todo polas festas, cantámonos polas festas e un pouco de tomaste as pastillas hoxe para a tensión e todo eso, Porque a noite vai estar fuerte. Non confundís a pastilla de tensión co Viagra, que despois, como vos decían, Así non acabamos, Me dixeron 3 minutos, ni uno máis. Como os decía, nós somos, quero decir, viñeron de Lugo, de Ourense, de Pontevedra, somos un pobo que nos diferenciamos e nos distinguimos sobre todo polos monumentos nosos. Os dous máis grandes que hai en Galicia, antes de nombrar o resto, son Galloso e Lucía Regueiro. Que maravilla. Como la copa dun pino. Cuidado. Eu prefiero a Lucía. É como quen prefiere as termas. É como quen prefiere as termas en vez da lanzada, non sabes? Que vos digo, por exemplo, a xente de Pontevedra, tedes aí un monumento. Eu teño un veciño que ten a finca rodeada de mirtos. Sabedes, seguro que nas vosas aldeas tamén hai un que lle gusta facer traballos cos mirtos. Ten unha como se chama, unha recortadora, e teño un veciño que fai pirolas e fai cosas así. No, jaja no. E en Vigo houve un que se quentou e fixo un dinosaurio. Viste o dinoseto de Vigo? Quentouse aí. E agora a xente peregrina a Vigo para ir ver un mirto. Un mirto, tendo unha pirola na miña casa. Bueno, ao lado. Gracias. Sí, bueno, é unha cousa... Tamén fai cans, cabras, cousas preciosas. Despois, por exemplo, están tamén os de Lugo. Os de Lugo... que tamén teñen moito de nós cando construíron a muralla que teñen. Teñen un cierre, sabedes que en Lugo teñen un cierre que sei que lle fixeron os rumanos. Os rumanos non creo que eu rumano traballar nunca vi ninguén. Quer dicir, igual foron ao Cobra ali ao polígono, pero... Perdonadme, un saludo para os rumanos que están nacionalizados galegos. É o vosso día hoxe tamén. Pero en Lugo fixeron un muro... Pode ser que foran eles, porque deixaron todo así, sin recebar nin hostias, non? Deixaron todo así, que a pedra cara a vista, nin a xunta lle meteron, nin nada, Agora por riba teñen un paseo precioso. Como non teñen mar, miran para as casas de fora. Dan voltas a Lugo e miran para fora no paseo que teñen ali. Despois están tamén os de Ourense, por exemplo, hai xente de Ourense aquí. Non hai nadie que pudera vir de Ourense hoxe, é un día tan importante para Galicia. Os de Ourense que estades na casa, tamén so de Gallejos, te estamos con vos, vale? Ainda que non poidades estar aquí, levamos vos no corazón. É normal que non poideran vir, porque teñen que cruzar o río que teñen. Que río non había ali, pero foron dous que se picaron cas azadas e dixeron, a ver quen cava máis fondo. E ao final fixeron os cañóns do Sil, que ahora podes ir en catamarán por ali. Por foi un de Monforte e outro dos Peares. Un empezou en baixo, outro en riba, fixeron un buratazo que nin diola, Sí. Por eso vos digo, monumentos naturales tamén. Despois os da Coruña son finos. Hai alguén da Coruña que non sea de Oleiros? Os de La Coruña, alguén vino alguén de La Coruña que igual en Gallego non entende. La Coruña. Galloso, correcto. Galloso de La Coruña, un aplauso para él. Xente de toda Galicia. Os da Coruña son os máis listos de todos, porque teñen a Torre de Hércules. Leva 5.000 anos funcionando tranquilamente, ¿no? Desde os rumanos tamén. Creo que tamén a fixeron os rumanos. Non sabemos quen foi o que lle puxo a luz.
pero levan jodendo a luz a Fenosa 3000 anos, Se non iban ter o faro dando voltas polo carallo arriba. Co que debe tirar esa lámpara que non é de LED, non é de LED. E despois, a capital de Galicia, Santiago, que hoy veñen xente de todo o mundo a ver a catedral. Imaginadevos como empezou eso. Sabes, foi un pouco como o que pasou agora, festes anos que a Ciudad da Cultura. Pa que carallo queremos eso así grande? Imaginadevos daquela época que non había para comer un cacho de pan e dixo un tipo, vou facer aquí unha capilla. E fixo unha capilla, veu o amigo e dixo, aiche, mételle un arrimo aí do lado. Meteulle un arrimo para un lado. Mételle outro un constructor que tiña amigo, mételle para outro lado. Outro arrimo. Foi arrimando, e metelle unha altura para arriba. Meteulle a altura e mirad o que acabou facendo foi a Catedral de Santiago. Veña, arrimos. Pero de Galicia somos moito. De facer alprendes, pendellos, arrimos, baixo cubierta, non sei que. No. Ollo, suerte que está en proxecto que fajan un burato no Obradoiro para facer unha piscina olímpica, As iconas falei de todas. Dixenlle a xente, dime 3, que nadie me avisa. Dime galloso, arranca que moito. Señores, 2 un ano, viva Galicia!